Estamos no Porto do Pireo, aquí en Pesqueira, e un dos diversos campamentos que se atopan aquí neste porto, onde vemos o gran contraste, non? Que por unha banda se poden observar os luxosos e grandes transatlánticos e por outra aos campamentos das persoas que non poden continuar o seu percorrido. Agora mesmo este campamento se está a reducir de forma importante porque están intentando desmantelalo. Se fala aquí que antes do día 21. Por mañá tamén estivemos unha manifestación que impide que se abran as fronteiras e agora estivemos durante as horas da tarde pois colaborando na medida do posible con nenas e nenos. Neste campamento podemos dicir que hai case a metade da poboación son nenas e nenos. Hai unha cantidade enorme que se atopan pois nunhas condicións pois bastante dificultosas, como podemos ver, non?